flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A bola enorme. Pois nada, nenos. Penso que agora xa sabedes todos como confeccionardes unha cela. Veña, deixámola aquí por hoxe. Non esquezades que vos encarguei facer un traballo para a semana que ven. Oh, non. Escribir sobre 10 insectos enlleiros que pasaron a historia da nosa pradería. E agora que facemos? Eu esquecerame do traballo ese. Si, eu tamén. E sobre que 10 insectos poderíamos escribir? Xa sei a quen lle podemos preguntar. Ben, Willy. Tedes a Otto, a cascuda que descubriu que as feces dos ferreiriños eran un remedio contra os piollos. E a Josephine, o cabaliño do demo que hipnotizou os cullarapos ás viravoltas. Que maravilla, Flip. Moito sabes das cousas da pradería. Con Josephine chegamos a 9. Fainos falta un máis. A ver que pense un chisco. Precisamos outro insecto senlleiro. Que difícil. Apartade! Vou coa bola de esterco! Hola, Kurt. Mira, ti non coñecerás algún escarabello bosteiro famoso? É para un traballo que temos na escola. Un bosteiro famoso? Si, hai unha chea! Déixame ver logo. Está... A ver, non sei, non me dá saído. Non coñezo ningún. Daquela non hai ningún escarabello bosteiro famoso? Pois non. Tanto ten. Acábame de vir á cabeza outro insecto que tivo moita sona. Bob o bicho bola. Ningún día lle levou subir ao outeiro do medo. Grazas, Flip. Non hai de que. Agora xa os temos todos. Vai nos quedar un traballo de sobresaliente. La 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 chuchuru churu. A quen se lle conte. É que me parece imposible. Hola, Kurt. E logo como estás? Como estou? Como se come que haxa bichos bola famosos e ningún escarabello? Oh, Xa, pero isto non vai quedar así, iso asegúrocho. Vou salvar a honra dos escarabellos. A bofé que sí! non entendín nin papa do que dixo, pero tampouco lle vexo interese ningún. Pasade, ma! Aquí, aquí! Atenta, Maia! Ala! Ganei! Apartade, que vou coa bola! Non, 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 non! Ui! Manda, truco! Carai! Ai, Kurt, que bola tan enorme levas hoxe? Pois ti espera, espera. Vai ser a bola máis grande do mundo e convertereime no primeiro escarabello bosteiro famoso da historia. Vou nos deixar a todos pampos. Pampos van quedar. Apartade! Paso a miña bola! Amado! Oi, ti estás mal de chaveta ou que? Soldados, hoxe aprenderemos a conservar a calma en situacións extremas. Regra primeira, nunca lle quiten o ollo a... ¡Ah! ¡A cuberto! Que pasou? E iso que é? Oi. Que cousa máis insoportable. Cheira a esterco que a petrena. Atención, porque empeza a Asamblea Primaveral dos Insectos da Pradería. Convoquei esta xuntanza extraordinaria para tratar un problema, a bola de Kurt. E que foi? Que ten a miña bola? Ten que é unha bola de esterco xigante. A causa dela non hai quen respire na pradería. Talmente. Como non o solucionedes, voume para outra pradería. Ata me entrou o cheiro nos túneles. Pois é o que hai, o que queda é a facerse. É moi xeitosiña, tío Kurt. Ten sentido, por favor, Non Kurt. podemos seguir así. Tes que esmagar esa bola. O que? Xamais! Ai, claro, tedes celos de min, Quen vos dera a vos ter unha bola así e facervos famosos. Pero o famoso aquí vou ser eu, Kurt.
Pasarei a historia grazas á miña bola. Chao! Pareceme a min que esta asemblea non serviu para nada. Pra nadiña. A culpa tiven a eu. Se non lle preguntara sobre os insectos senlleiros non se poñía así. Un momento, se cadra podíamos falar con el ben e máis eu. Seguro que entre os dous conseguimos que caia da burra. Mala, un pouco máis e xa está. Bola querida, así xa non te van molestar. Que fas, tío Kurt? A ver quen é o guapo que atravesa estes talos de espiños. Son para protexela de todos vós. Paréceme que matinas un pouquichiño demais co tema dos insectos senlleiros. Sinceramente, penso... Pensas que toleou de vez? Xusto. Ai, xa sei o que vos pasa. Queredes levarme a bola e facervos famosos á miña conta. Pero ti... Non te chegues ben. E tampouco Maya. Esta zona daqui é propiedade privada. O tío Kurt negase a razoar. Xa, pero temos que amañar este problema. A parte de coa bola, non sei con quen máis estaría disposto a falar, a verdade. Ai. Claro, xa está. Hai que ir por Max. Ei, espera por min. Por que teño que meterme eu? Porque é o único capaz de dar furado nesa bola. Nesa morea tan noxenta, fuá. Como que fuá? Que é, esterco? A ver, acordaste de todo o que tes que dicir cando esteas metido dentro. Pero que pensades? Coa memoria que eu teño, nin que fora unha lesma. Que noxo, peña, quen dixo medo. Kurt, son eu! Quen? Quen? Eu quen? A bola! O que? Como? Falas? Falo! É un milagre! Que ben, creo no todo. Eu xa o sabía que algún día me falaría unha das miñas bolas. Grazas a ti agarda por min un destino brillante, Kurt. Ai, sí. Sí, son tan grande e fermosa que teño que trasladarme ao val das bolas de esterco. O que? Ti lévamalo e déixame quedar ali para sempre. Como que te deixe quedar ali? Entendo que non me queiras deixar, pero é o meu destino. Grazas a ti, reinarei no val das bolas de esterco. E o teu nome pasará a historia. Ai. Moi ben, boliña. Cumprirei con dilixencia e dedicación a misión que me encomendas. O vale ese onde queda? Queda no saínte de pedra. Un dos eixos. Moi ben. Veña logo. Ai, ai, ai. Non te preocupes, boliña. Ben, corre, temos que chegar antes. Xa estamos no sitio. Moitas bolas cheguei a ter na vida, pero como a ti, ningunha. Os dous facemos un equipo senlleiro. Pero Max, que está facendo? Ten que sair dai, senón vai caer polo precipicio coa bola. A verdade é que pensei que endexamais me acabaría separando de ti. Pero hoxe bifurcan os nosos camiños. Vamos, veña. Max, por que non saíches? É que non che me encontro moi ben. Este fedor acabou por levarme o entendemento. Socorro! Non te preocupes, Max. Ai, meu Reinarás pobre. no val das bolas de esterco e eu deleitareime coa zona que ganei grazas a ti, preciosa. E aínda que seguirei facendo bolas, garántoche que ti serás por sempre a miña preferida. Adeus, miña bola queridiña. Non, para. Que raro, parece que che cambiou a voz. Da emoción. Ai, que ben te entendo. Non me dirás que esqueciches facer a danza tradicional da despedida, non? Unha danza?
Sí, é moi importante. Tens que facer entranchette, pirouette, pas de bourré, fouetté, e eu saúdo. A ver, se tan importante é... Entranché, pirouette, pas de bourré. Max! Fuete! Saúdo! Ala, xa está. Ben, Max! Vou te empuxar para o teu reino. Veña! Maia! Adeus, boliña. Non te hei esquecer na vida. Xa pasou todo. Pasou e conseguímolo. Ai... Pois a min non me importa moito non me converter nun insecto senlleiro. Prefiro botar a vida comendo e botando sonecas. Hola, rapaces! Hola, Ben! Agradezovos que me axudásedes co de meu tío, sobre todo ti, Max. Podes contar sempre comigo. Kurt quitou da cabeza a bola aquela. Quitou, ademais está moi contento porque entrou no libro Guinness dos insectos. Acabanllo de comunicar hai pouco. Entón xa está todo como antes. Ola, nenos! Quero conseguir outro fito co que pretendo pasar á historia. A bola cadrada vai ser a primeira que exista. Ale, marcho que está sen acabar. Ai, que maravilla. A ver, creo que está case todo como antes. Que foi iso?